A rapazada do Colexio Julia Becerra Malvar de Ribadumia foi a encargada de inaugurar hoxe unha nova edición dos almorzos saudables do Obradoiro de Hostalería do Salnés. Aquí puideron preparar e saborear distintas opcións, por suposto, boas para a saúde. O alumnado de sexto de primaria chegou coa lección ben aprendida. Os almorzos saludables son un almorzo que se equilibrado, para que se bo para o teu corpo. Os almorzos saludables pois son almorzos con comida saludable que axuda ao corpo a mantenerse fortes e saludable. Pois tomar froite, tomar proteínas, hidratos de carbono, todo equilibrado. E uns exemplos, pois tomar froita, cuns cereais, leite, unha tortilla francesa. Un desayuno saudable, frutas, o que como é zumo de laranxa. Zumo de naranxa, un pouquiño de froita, kiwi, esas cousas. E unha tostadas con xamón, por exemplo. Ademais deste grupo, por aquí pasarán tamén estes días alumnos do Valle Inclán e das Bizocas, do Concello do Grove. Pasarán máis de 100 nenos por aquí de primaria e o que procuramos pois é inculcarlles un pouquiño en que consiste un almorzo saudable, en que eles xa o saben, e un pouco afianzar eses coñecementos. Forman parte tamén do noso obradoiro, é dicir, que sepan o que facemos nos aquí, os futuros cociñeiros e cociñeiras e camareiras fan obradoiros. O alumnado do obradoiro encárgase de guiar a rapazada polas distintas estacións, dende levar unha bandexa a poñer a mesa, aprendendo tamén a amasar ou cociñar un menú saudable. Un dos ingredientes estrela destas xornadas está sendo o mexillón. De feito, aproveitando a actividade, a Mancomunidade asinaba tamén esta mañá un convenio de colaboración con Mexillón de Galicia. Todo o que poida ser promocionar este mexilón e a parte que coincida aquí hoxe precisamente cos nenos e con, sobre todo nesa formación tamén da vida saudable, dos alimentos saudables, pois a verdade é que, pois de alguma maneira pois é unha satisfacción. Este tipo de actividades de promoción a nós parecenos importantísimo. Sobre todo a nós convéncenos moitísimo cando se pon en contexto o que é o comenzo, neste caso, que é o de enseñarlle aos nenos a comer ben. Unha colaboración que irá máis alá destas xornadas co Mexillón galego como protagonista noutras iniciativas do Obradoiro de Emprego ao longo dos vindeiros meses.